teño ganas de ver esta persoa, quero estar con ela e quero pasar momentos xuntos. Unha vez que nos volvemos a reencontrar, il mantiña as distancias diante dos amigos, pero comigo a soas era todo o contrario. Entonces, aí xa dixen, a ver, dime que o que queres, pero se non os sentimentos xa eran por miña parte, el non sabía realmente que era o que quería, e obligueino case que o soltara, que me dixera as cousas máis claras. Cando me di eso a Alexia, pois eu tomo a decisión de dicirlle, bueno, pois veña, vamos para adiante. E foi a primeira vez que me dixo que tamén me quería. Ao pouco tempo fomos xa a vivir xuntos para probar a convivencia que tal era, moi ben. Pero claro, a nosa sorpresa tamén foi de que o mandaron de misión fora 6 meses. Si eu tuven que marchar a principios de 2023, tuven que marchar a Letonia. Ese tamén volveu a ser outro golpe moi forte para min, donde volve outra vez a ter medo de que a nosa relación pois non aguantara o suficiente para seguir. Eu durante esos meses pasei non moi mal. O feito de que a mellor lle pudera pasar algunha cousa, iso é moi duro. Moi duro. Sempre tuve moito medo. A distancia e máis no seu traballo. Eu dixenlle que se todo saía ben e non pasaba nada, ao chegar da misión, pois podíamos casar. A min, cando me dixo o tema de boda, digo, buah, isto despois xa se pasa o tempo e olvídate. E non o tomei en serio. Pero despois, como mo sigue dicindo constantemente e tal, pois digo, pois a mellor é verdad que quere, pois eso, xa mellor casarse e formarmos unha familia. E ao final chegou o verdadeiro día. Leveina a cear. E ao terminar de cear, pois díxome, bueno, pois marchamos pa casa e tal. A miña sorpresa é que digo, onde vamos? Si por aquí non se vamos pa casa, ni nada. Me parecía moi bonito vila traer aquí a Montalegre, aquí en Ourense. E non entendía o porqué, hasta que despois, pois digo, mira, que vistas máis bonitas e tal. E ali, pois eso, non o esperaba, e sorprendeume arrodillándose e pedíndome matrimonio. Rompín a chorar. De emoción, digo, pois sí. E nesa pedida de matrimonio aínda non estaba a nosa filla María, pero pouquiño tempo xa descubrimos de que íbamos a ser papás. Cando me dixo Alexia que íbamos a ser papás, pois un primeiro tempo pois quedeime así un pouco paralizado porque foi un choque, pero bueno, despois alegreme moito. Estou ansioso de que chegue o día da boda. Teño moitas ganas de que chegue ese día. Para min, casar con Alexia é casar ca muller que todo home desearía casar. Para min casar con José, para min é o todo. É un soño cumplido.